es si somos capaces de absorber la demanda de toda a área sanitaria. É certo que un ano deteriora moito a imaxe dun centro, porque estas profesionais estiveron traballando igual que estaban traballando anteriormente, pero como se estendeu a idea de que o centro estaba pechado, eu non sei as mulleres, sobre todo da zona rural, que é a zona que máis dificultades pode ter para acceder a determinadas prestacións, pois non sei exactamente onde va. Deduzco que irá a centros privados, consultas privadas, ou non vai.